O Concello de Muros disporá de máis de 100.000 euros, o de Noia de preto de 60.000 e o de Rianxo roldará os 50.000. Os criterios para o reparto de fondos responden á capacidade de execución demostrada polos concellos nos últimos anos. Deste xeito, a Xunta premia os concellos máis eficientes na xestión, posto que as contías achegadas polo Ministerio de Fomento que non se executen terán que ser devoltas. Tras a asignación de fondos, o Instituto Galego de Vivenda e Solo asinará un convenio con cada concello para proceder á convocatoria das axudas. Poderán optar a elas os propietarios de edificios ou de vivendas, así como comunidades e entes asociativos de xestión. Tamén os propios concellos que poderán beneficiarse das subvencións para as actuacións de urbanización no ámbito da SARI. A achega máxima ascende ata un 40% do custe subvencionable. Este límite increméntase ata o 75% cando os ingresos da unidade familiar sexan 3 veces inferiores ao IPREM, se acometan actuacións para mellorar a accesibilidade ou se acredita a existencia de persoas con discapacidade ou maiores de 65 anos.